Nació en Fene hace 40 años, licenciada en Derecho por la Universidad de Santiago, fue candidata a la alcaldía de Ferrol por Esquerda Unida e Izquierda Unida en los comicios del año 2007, en los que obtuvo su formación 4 concejales, tras constituir un gobierno de coalición con el PSDG, en el que Vicente Irisarri era el alcalde y ella la teniente de alcalde. La coalición se rompió en octubre de 2008. 3 años antes había sido elegida coordinadora general de Izquierda Unida en Galicia. Fue candidata además a la presidencia de la Xunta de Galicia, pero ni en 2005 ni en 2009 logró representación en el Parlamento Autonómico. Desde 2008 es además secretaria de Políticas Sociales en la Comisión Ejecutiva de Izquierda Unida en España. Doña Yolanda Díaz, moi boas noches. Boas noites. E benvida. Na novena Asamblea de Esquerda Unida, en decembro de 2008, de Esquerda Unida en España, vostede apoiou a Cayo Lara como coordenador xeral do seu partido cando Gaspar Llamazares deixou de selo, non? Efectivamente, concurrín na lista que encabezaba Cayo e mesmo formo parte da Executiva Federal de Izquierda Unida Federal. Si, vostede secretaria de Políticas Sociais, entre outras. Non cree vostede que Cayo Lara quedou, en certo modo, desautorizado como líder despois do que está ocorrendo, do corrido en Andalucía e do que está ocorrendo en Extremadura? Bueno, eu creo que Cayo Lara o que fixo foi manifestar a política de Esquerda Unida, que foi aprobada nun Consello Político Federal xusto antes das eleccións, con unha maioría case aplastante por primeira vez ou en moito tempo, non? Ese informe político aprobouse con tan só 3 abstencións, polo tanto ten o respaldo da súa organización federal, e en segundo lugar, Cayo Lara non quedou en absoluto desautorizado. Quen queda desautorizado son as persoas, os compañeros e compañeras que contraveñen as políticas que democráticamente se acadan e se deciden nos órganos máximos de dirección de Izquierda Unida Federal. Nesas dúas comunidades falaría vostede de insurrección? Non, tampouco é así, non podemos castigar a ninguén, non? É dicir, os compañeros e compañeiras de Extremadura, certo é verdade que teñen motivos, é dicir, estes días explicábamos, non, que algo está pasando para que as bases de Izquierda Unida realmente se rebelen contra as políticas, non, do Partido Socialista, pero certo é verdade que non podemos esquecer que en Extremadura houbo un réxime de moitísimos anos de goberno que determinaron, sin dúbida, esa negativa dos nosos compañeros e compañeiras pois a votar ou non darlle o respaldo e confianza necesario ao Partido Socialista. Por lo tanto, eu son comprensiva, non? É dicir, en cada sitio hai que vivir as relacións que se teñen, non podemos esquecer os desprezos do Partido Socialista que nesa comunidade fixo os compañeros e compañeiras, pero repito, dende logo, Cayo Lara non está desautorizado, en todo caso, os que se colocan fora da política xeral de Esquerda Unida. Me dá a sensación, en todo caso, de que os seus compañeiros de Andalucía, de Extremadura, nesas dúas comunidades, están un pouco fartos de ver como, despois de apoiar durante anos o Partido Socialista, eso non levou o seu partido precisamente a ningún ascenso electoral, senón todo o contrario. Quizá pensaran, non sei se vostede o comparte ou non, por decirlo así, que é mellor morir de pé que vivir de xeonllos, non? Eu creo que Izquierda Unida, Esquerda Unida, ten unha política propia, non? É certo que ten unha dinámica propia, é certo que, quizáis, non? O máis importante é que, claro, que efectivamente as políticas de esquerda sociais avancen, pero é certo tamén, non? Que o Partido Socialista, dende logo, ao longo, non, da democracia española, maltratou a Izquierda Unida. Non podemos esquecer, non? Que nos tempos nos que Julio Anguita pois liderou Izquierda Unida foi absolutamente maltratado, unha vez máis, non? Ninguneado? Ninguneado, é dicir, se está falando moitas veces desa creación mediática que, por certo, fixo o señor Rubalcaba, que é esa pinza que non existe, cando non podemos esquecer que foron case sempre, non, as negativas do Partido Socialista as que non quixeron pactar con Esquerda Unida. Poño un exemplo, non? Se fala moitas veces, e se falaba estes días nos medios de comunicación, de que nos non facilitamos a alcaldía en Málaga, non? E isto é unha incerteza, é dicir, o noso candidato, quen tiña a maioría de votos,
era Antonio Romero, daquela cando o noso eslogan era Málaga, huele a Romero, non? Tiñamos a maioría dos votos e foi o Partido Socialista o que se negou a darlle os votos necesarios á Esquerda Unida na investidura para realmente acadar a alcaldía. Dende entón, certo verdade que goberna o Partido Popular en Málaga, pero hai algunhas das cuestións que temos que desmentir. Xa digo, eu creo que o Partido Socialista é un partido autónomo, dende logo nunca quere tener a man á esquerda, de feito onte non sacou unha reforma das pensións apoiada por un grupo nacionalista de dereitas, e dende logo tiña a oportunidade de xirar cara á esquerda e nunca, aínda necesitando dos votos, mira para a Esquerda Unida, non? Vostede, falamos do ámbito da política municipal, pactou en 2007 co BNG, pero tamén co PSOE para gobernar en Ferrol. Co Partido Socialista, o Bloque Nacionalista non quixo entrar no goberno municipal de Ferrol. Finalmente, sí. Digo que aí si hubo pacto, non hubo problema para esa alianza co socialista. Bueno, hubo problema porque nos votaron do goberno. É dicir, nos fixemos un acordo de goberno, un acordo programático, pero certo verdade é que os 15 meses, e teño que decilo, non, que dende logo con absoluta lealdade por parte de Izquierda Unida, o señor Vicente Bizarri, que era o candidato non do Partido Socialista, rachou a coalición. Rachou a coalición e votounos do goberno municipal, sin que saibamos a día de hoxe cales foron os motivos. Quero dicir que por eso que o Partido Socialista non trata demasiado ben a Esquerda Unida casi nunca. Como temos dito antes, tamén na introducción vostede secretaria de Políticas Sociais na Executiva de Izquierda Unida, en España. Teme a dirección de Izquierda Unida, polo que vostede sabe, pola información que ten por estar en esa executiva, que a infección extremeña e andaluza se convirta en septicemia en toda España? Non, en absoluto. Eu creo que un caso puntual, de feito, non son 15 concellos non en toda España os que realmente non acadaron o compromiso xeral que temos, é dicir, que no resto de España, digamos que as políticas foron globais, sempre hai matices, tamén hai que recordar que moitos deses concellos non quixemos dar o voto ao Partido Socialista porque os seus candidatos e candidatas estaban imputados, que é un matiz dende logo comprensible, non? Se queremos dignificar a política, pero estou certa que dende logo eso non é o xeral, ni moito menos, non? É dicir, aínda tivemos unha reunión este fin de semana en Madrid e a maioría aplastante da organización camiña por outras maneiras de facer política. O importante é que Esquerda Unida defenda as súas políticas, que sexamos útiles para axudar aos traballadores, as traballadoras, as xentes que hoxe o están a pasar moi mal e que realmente é o que ten que ser a nosa preocupación. Despois os pactos electorais son unha parte da política, pero non son o todo. Que me di vostede dos resultados de Esquerda Unida nas pasadas eleccións municipais en Galicia? Bueno, pois Esquerda Unida nas pasadas eleccións municipais creceu nun tercio de votos, acadou novas representacións municipais, sinaladamente na cidade da Coruña, cousa que é moi importante en termos cualitativos. É certo que Esquerda Unida é unha organización humilde en Galicia, pequena, pero que pouco a pouco nos vamos consolidando, non? Polo tanto, en porcentaxes e en números tamén en votos, realmente houbo un pequeno avance e certo verdade que en cidades tan importantes como o Vigo estivemos a tan só medio punto de entrar no Concello de Vigo, xa digo, unha das cidades máis importantes de Galicia, ou mesmo no Concello de Santiago de Compostela, quedamos moi pertiño tamén de entrar nesa cidade. Polo tanto, humildemente, que é o que somos, pero camiñamos con certa serenidade e xenerando certas expectativas tamén para os homes e mulleres de esquerda. E en Ferrol tamén están satisfeitos? En Ferrol, en absoluto, estamos satisfeitos co resultado. Tivemos dúas baixadas, Ferrol e Vilarcía, dende logo un dato negativo, en absoluto, e dende logo vamos a seguir traballando cando a representación de dous concelleiros en Ferrol, en Vilagarcía, en todos os sitios. Algo semellante ao que lle está a ocurrir a Izquierda Unida nos últimos anos. En España falo dos resultados electorais, das baixadas, do cambio de liderazgo, etcétera, e das turbulencias. Lle está a ocorrer tamén o Partido Comunista en Portugal. Que pasa? Hai unha crise de partidos clásicos? Bueno, o Partido Comunista... O que poderíamos chamar clásicos? O Partido Comunista portugués crece nestas eleccións pasadas frente a un nestas bloco... últimas, sí. Sí, frente a un bloco de esquerdas que se desmorona, non? Esos son os datos reais.
O que non podemos esquecer é que estamos vivindo unha das crisis máis importantes da historia da humanidade, unha crisis que nos decimos sistémica, é o sistema capitalista o que realmente está en crise, e como ven sendo estudiado por todos os teóricos, xa pasou na crise do 29, realmente non está servindo para que reforzar a esquerda neste caso europea e a esquerda galega, a esquerda española, senón que, lamentablemente, os homes e mulleres confían na dereita para sair destas situacións de crise. Pero non cree vostede tamén que falla autocrítica na esquerda, non é capaz de recoñecer, por exemplo, o distanciamento que hai a día de hoxe en España entre os sindicatos, en Galicia tamén, entre os sindicatos e os cidadáns, o fracaso da política de emprego, por exemplo, do actual goberno, claramente, mesmo o sectarismo, en algúns casos, de algúns membros da propia esquerda, etc. Bueno, eu teño claro unha cousa, e é que se non temos bons resultados, é que algo estamos a facer mal. Por lo tanto, eu son unha muller autocrítica, veño desa cultura, e é evidente que a esquerda non está a ser unha referencia no mundo, nin en Europa, nin en España, nin en Galicia. É dicir, por eso decía antes que xusto en tempos de crise, no que parece que a saída, é dicir, os causantes da crise foron as políticas neoliberais e de dereitas brutais propiciadas polos mercados, polo Fondo Monetario Internacional, que están condenando a fame... Pero isto é un discurso tamén, doña Yolanda, perdón que lle diga, isto do neoliberalismo, todo é neoliberalismo nun mercado libre, non? No, bueno, pero que eu estou en contra do mercado libre, primeiro porque non é certo, o mercado libre se planifica, eso non é certo, o que está pasando en España hoxe está planificado, e está planificado polos grandes centros de decisión económica, repito, Banco Mundial, Banco Central, OMC, entre outros, por suposto, o Fondo Monetario Internacional, é unha falsedade. Económicamente se toman as decisións, por exemplo, vostede falaba antes das políticas de emprego que leva o Partido Socialista. Eu creo que as políticas de emprego que levou adiante o Partido Socialista nestes tempos son de dereitas e representan a dereita económica na que coinciden o Partido Popular e o Partido Socialista. Pero refírese vostede a esta última etapa de Rodríguez Zapatero ou desde o principio do seu mandato? Non, falo da reforma das pensións e da reforma laboral. A reforma das pensións consensuada cos sindicatos de clase e a reforma laboral en contra da vontade dos sindicatos de clase e con unha folga xeral en España. Nesas políticas coinciden o Partido Popular e o Partido Socialista e están dirixidas polos grandes centros de decisión económica. A FAES, que lidera un señor que se chama Aznar, planificou naquelas medidas todas as decisións que despois, erróneamente, con todos os respetos, creo que o Partido Socialista seguiu, entre elas a reforma das pensións, pero os sindicatos, permíteme que lle diga, a reforma laboral e outras. Os sindicatos, lle decía, non poden presumir tampouco de estar nas súas horas máis altas, tiñan voz para poder rexeitar esas reformas de Rodríguez Zapatero, non? Os sindicatos de clase fixeron unha folga xeral. Bueno, folga xeral, unha especie de folga xeral, non? E os sindicatos de clase, non, unha folga xeral. Sin seguimento, tarde, etc. 6 meses máis tarde, etc. Bueno, eso son unha decisión que valora vostede. Eu o que teño claro é que os sindicatos de clase se rebelaron frente a unha reforma laboral inxusta e innecesaria no conxunto de España, brutal, de feito é tan brutal como que nestes días nos decía o ministro de Traballo e a ministra, a señora Salgado, que non podemos levar adiante o fondo de capitalización para abonar os despidos dos traballadores e traballadoras, porque técnicamente non é viable nestes índices, é dicir, o que amosa o erro desa reforma, e eu creo que os sindicatos de clase teñen a legitimidade que teñen, están avalados polos seus polas súas bases, e, de logo, son eles os que teñen que tomar a decisión. Eu non vou a entrar neses ataques furibundos que tamén a dereita está emprendendo contra os sindicatos de clase, entre unhas razóns porque son o baluarte da defensa dos traballadores e das traballadoras, aínda que cometan erros, é dicir, non está clara a súa laboura, pero tamén no seguimento da folga xeral vemos que non tivo prácticamente impacto. A folga xeral en Galicia, que foi unha das comunidades onde máis impacto tivo a folga xeral, así o reflicten os medios de comunicación, incluso que están contra a esquerda, foi unha das comunidades autónomas onde máis éxito tivo a folga xeral. Eu vivín fun de piquete a folga xeral, vivina en Ferrol, na miña cidade, e podo garantizar
que paralizamos a miña cidade, pero estou certa tamén que Vigo, Coruña e demais quedaron absolutamente paralizadas. Polo tanto, está claro que os sindicatos de clase fixeron a súa labor. Repito, con as críticas que queramos facer, por exemplo, Esquerda Unida non comparte a reforma das pensións que levaron adiante ou consensuaron con, neste caso, o Goberno do Estado. Pero con eso, é dicir, aínda que mantendo ás veces discrepancias respetuosas que temos que ter cos sindicatos, evidente, nos creemos, e así o dixemos, que un erro ter pactada unha reforma de pensións que nestes momentos é innecesaria, esa reforma das pensións que pedía Aznar xustamente e que agora pide tamén a desaparición da negociación colectiva, non? Eu quero lembrar que, claro, para que teñamos dereito de folga recollido constitucionalmente, para ter dereito á negociación colectiva, neste país correu sangue, houbo homes e mulleres que estiveron detidos, presos, e loitaron para ter o que hoxe temos, non? Polo tanto, xa digo, seguramente que con erros, como todo o mundo, na acción pública, pero onde logo Esquerda Unida vai a defender os sindicatos de clase, como non pode ser de outra maneira. Venga, hai erros e erros. Gracias, Yolanda Díaz, por estar connosco. Ata unha vindeira ocasión e moi boas noites. Boas noites e gracias a vos. E vostedes xa saben, de luns a xoves, ás 9:15 da noite, aquí en Popular Televisión Galicia, personaxes como Yolanda Díaz contanos cousas de interese da actualidade da nosa comunidade. Boas noites.